Chegamos á prova definitiva do programa O Minuto Final, onde hoxe María vai tratar de levar todo o que temos no bote. E se vos tamén queredes poder loitar polo bote aquí no Atrápeme, xa sabedes, 618-388-087. Agardamos por vos, e tamén agardo eu coxe aquí a nosa peixeira de Betanzos leve os 44.200 euros que temos en xogo, María. Confiamos? Confiamos. Así me gusta, veña. A por eles. Boa actitude e iniciativa. Imos tratar de leválos, como sabes, a través de 5 preguntas. E por cada unha que respostes correctamente, María levará 100 euros. Se contesta as 5 e as acerta, pode levar todo o que temos no bote. E estas son as categorías coas que imos xogar. Temos hoxe ríos, televisión, prohibición, radiación e relixión. E tamén temos un minuto por diante para gañar 44.200 euros. María, preparada? Preparada. Pois veña, moita sorte. Gracias. E tempo. Ríos, en que serie da televisión de Galicia se debe coñecer o actor Rubén Ríos interpretando a Marcos Lamela, veciño de Santalla? O de Casares. Non é correcto. Televisión, cal foi a primeira serie participada pola Televisión de Galicia en estrearse na plataforma Amazon Prime? Clanes. Non é correcto. Prohibición, en que país de Oceanía é ilegal interromper unha boda ou un funeral? Australia. Paramos o tempo. Australia, dixo María. Tocou ir algunha boda a Australia? Non, pero... Por eso, como non fun a ninguna boda, ali... Non, Australia é grande, ali poden pasar moitas cousas, Pode ser Australia, veremos se é ilegal aí interromper unha boda ou un funeral. Quédanos por diante radiación e religión, aínda 31 segundos, así que alto no camiño, colle aire, que isto segue. Continuamos, María. Vale. Veña, pois, ánimo aí. E tempo, é correcto. Radiación, cal é a provincia galega menos prexudicada pola presenza do gas radón? Lugo. É correcto. Relixión, cal é a relixión máis estendida en Albania? Católica. Paramos o tempo. E viaxamos ata Albania para saber se ali a relixión mayoritaria é a relixión católica. De momento xa temos 2 preguntas acertadas, cosa que vai moi ben. Recordoche que en Ríos temos que buscar esa serie de televisión de Galicia na que se deu a coñecer Rubén Ríos interpretando aí a Marcos Lamela, veciño de Santalla, pobo mítico que moito seguro recordan esa poboación desa serie. De televisión temos tamén outra serie, a primeira serie da televisión de Galicia que se estreou en Amazon Prime. Imos ver agora se a religión católica é a opción correcta en religión. Preparada, María? Preparada. Pois veña, 17 segundos por diante. Tempo, non é correcto. Ríos, que serie de televisión de Galicia? Pasamos. Televisión. Paso. Ímonos a religión. Ortodoxa. Non é correcto. Ríos. Paso. Televisión. Paso. Religión. Islámica. É correcto. Ríos. Serie TVG. Televisión, outra serie. Non me di ni unha serie, así remato este minuto final, pero con moitos acertos, María. Parabéns. Mira, quedaba che Libro de Familia, que é a serie ambientada en Santalla, que é onde Rubén Ríos se estreou aí, se deu a coñecer como actor. E logo en televisión era Operación Marea Negra, a primeira desta casa, da Televisión de Galicia, participada por a TVG, que foi a Amazon Prime. Inda así, 300 euros. Xa sabe la conta, xa conta cos 300 euriños que van para Betanzos, claro que sí, María. Moi ben, ben xogado. Parabéns. En o próximo programa, nova oportunidade para pelexar por o bote. Un bote que sería a medrar. Xogamos por 44.300 euros no vindeiro Atrápame. Non faltedes, Ata a festa. Moi ben, por a ver se